Sí. Bueno, boas tardes a todas e a todos, gracias por estar aquí un sábado máis. Bueno, como sabedes, intentamos en cada partido facer un pouco de labor social, concienciación. Este sábado, coincidindo con o día 14, foi o Día Mundial do RIC. Convidamos a Asociación ALCE, a Asociación que loita contra as enfermedades do RIC, no Riñón, en Castelán, por se en caso que aclararlo, non? Xa estiveron con nós, hai un par de anos, este ano estamos encantados de que repitan. Temos con nos a Marta Min, que é traballadora social da asociación, que, bueno, vai a decir unhas palabras, un poquinho de concienciación, e penso que tamén o tema da prevención importante nas enfermedades do RIC. Paso o micrófono a Marta. Bueno, en primeiro lugar, gracias, estamos por cuidarnos e por poder estar aquí un pouco máis. Vamos a continuación a ler o manifesto das persoas con enfermedade de RIC. Bueno, ahora se ten a asociación de pacientes de enfermedade de RIC, que outro día Sí. Para garantizar a protección, así como tamén facer valer os dereitos de todas as persoas e dos familiares que padecen a enfermidade renal crónica en cualquier de seus estados. Alce Coruña reivindica o seu labor neste día con entidades sanitarias que persiguen a concienciación da poboación na prevención da saúde renal, insistindo na concepción de hábitos de vida saudables e potenciando unha vida activa e en movimento que repercuta no seu bienestar físico e emocional. Por último, queremos recordar a importancia do apoio de órganos e da vontade de facerse socio e doado, un xesto que mellorar a calidade de vida e salva vidas. Non esquezades doar órganos. Pois eso, moitas gracias. Recordar a importancia do deporte e dos hábitos saludables para cuidar a nosa saúde. Gracias. E animar forte, que está o partido aí ao límite. Gracias. O número para o Xabón, número 118. Número para casos pequeños.
Piso,